Enganoso o marcador do partido entre o Racing e o Pontevedra, ve o líder tardou en facer valer a súa condición. Ben é certo que no primeiro tempo Pablo Rey e Sergio Arias pegaron cos paus, pero o xogo era moi espeso ante un filial granate que foi completamente nulo en ataque e moi aplicado en tarefas defensivas. Desesperaba a bancada e tamén o banco local. O Racing mudou a cara tras o descanso con cambios que lle deron novos azos ao seu ataque. Entraron Marcos Álvarez e Marcos Suárez e estreouse Rafa Mella, dianteiro que o sábado cumpriu 19 anos e traduciu a súa fame de minutos nun par de disparos a porta. Pero o xogador que mudou o partido foi Marcos Álvarez. O Pontevedra reclamou un man de Curro Vacas na acción previa ao seu primeiro gol do partido. Marcos Martín enviou o balón á área e ali resolveu a habilidade de Marcos, que conseguiu abrir a lata no minuto 75. O Ferrolán tamén asinou o 2-0 pouco despois, unha xogada que naceu nunha falta a favor dos granates. Curro Vacas viu a Marcos Álvarez e el non precisou apoios para sorprender o defensa Antoni Banda primeiro e o porteiro despois cun gran disparo cruzado dentro da área. O gardameta visitante salvaría pouco despois o terceiro ante o disparo de Sergio Arias, pero o Deporto Marín tiña que marcar por terceira xornada consecutiva e fixo xa no tempo engadido, aproveitando unha boa acción creada por Marcos Álvarez e Marcos Suárez. Finalmente o Racing resolveu cun 3-0, o que era un mal partido ata o minuto 75, e afianzouse no liderado, metendo o Pontevedra ben postos de descenso. Este partido tiñalle bastante respeto porque viñemos de facelo mal en Santa Comba, pero, sin embargo, os futbolistas, unha vez máis, non se lle pode achacar o nivel de compromiso que teñen. A verdade é que este campo tamén se fai moi grande. Chegados o momento final, pois os xogadores tamén, a gasolina vaise acabando, non? Nos, a verdade é que cando chegou o minuto a mitad do segundo tempo, bueno, vimos algunha opción, pero insisto que penso que nos faltou un poquinho máis de profundidade e, lóxicamente, para poder gañar aquí hai que asustar un pouco máis o